O último baile sale de indagar no Apoi. Manu, que é o guitarrista do grupo, tamén a súa familia materna é de Arzúa, e xusto coincide que ela, ou esa recollida, se fixo na aldea do avó de Manu. E encima que é unha canción e unha copla preciosísima, entonces foi como a excusa perfecta para tirar de aí. E escoitala, joder, que canta con... É increíble, porque canta con moito sentimento, a letra é super forte, o sea, é todo como... Dios, encima o meu avó está polo medio, o sea, había que facer algo con iso. É unha canción que funciona hoxe. Sí. Ai, que a cociña botella. É que está cantando, por que? É que, claro, é que ahora mesmo imaginaste a recollida o sonoro e isto, dices tú, que cobra vida. Baila Manueliño, Manuel baila, baila Manueliño con Adelaira, nena, con Adelaira, baila Manueliño, Manuel baila. O amor do Manuel meteuse no corazón, ha de ser o derradeiro después de la salvación. Baila Manueliño, Manuel baila, baila Manueliño con Adelaira. E este segundo disco bebe sobre todo a tradición, o primeiro bebeu e este segundo sigue bebendo. Falamos de mulleres que cantaban, nos collemos esas músicas, esas letras, e agora como que ese recoñecemento delas tamén nos involucra a nós, que devolve a involucralas a elas, entón como... Hai moita xente polo medio e iso é moi guai. Tanto puchero lume, tanta cazola, tanto puchero lume con auga sola. Con auga sola, nena, con auga sola, tanto puchero lume, tanta cazola.